Ribeira Sacra, Ribeira Sacra. A Ribeira Sacra. Ribeira Sacra. A Ribeira Sacra. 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 A Ribeira Sacra. Tengo que decir que si de algo me siento orgulloso en esta vida es de haber formado parte de un grupo de rapazolos que con moita ilusión fomos quen de poner en valor este territorio. Un territorio que fai unos 25 o 30 años atrás estaba abandonado a monte, con un patrimonio impresionante que todos esos bancales que estaban cubiertos de matorrales, de silvar, de tochos, de fentos, de otras cosas, pues puxemos esa pizquiña de pasión que entre todos fomos quen de roubarlle terreo ao monte e hoxe en día pois atopámonos con un sitio espectacular que dá unos caldos moi singulares e que podemos presumir deles en todo o mundo. A Ribeira Sacra posiblemente sexa o mellor exemplo do rural galego. Ribeira Sacra é un territorio extenso, con ladeiras, entornos ao río Miño, Sil, Cabe e Vivei. Son esa Galicia interior do sur de Lugo e do norte de Ourense que temos unha forma de vivir donde o noso, digamos que maior valor pivota sobre tres eixos. A viticultura heroica, é dicir, a paisaxe e o pai Miño. Ribeira Sacra, hai que pensar que quizáis o viño é unha das cousas máis importantes, pero Ribeira Sacra non é só o bancales, é viño. O fundamental quizáis sea todo o románico que temos na zona e outras maravillas que temos en todo o territorio. Esta foi unha zona de viño toda a vida, o que pasa que durante os anos 50, 60, 70 quedou prácticamente abandonado debido á emigración. E a finales dos 80, a principios dos 90, unha serie de xente pois, empezamos a recuperar viñedos. Eu unínme a aquel de sete tolos que empezaron a... fun máis a recuperar viñedos. Foi difícil porque había que a xente non estaba se bebendo moito viño, houve que poñerlle en valor o viño que estaba bebendo. Había xente incluso que bebía 1 millón de pesetas de viño ano. Cando se deu conta diso, dixo, pois será mellor vender as uvas, non? E aí se empezaron a recuperar viñas, facer adegas. E, bueno, son os viños que donde van por o mundo adiante se quedan, non?
Os romanos estaban aquí fai 2000 anos, chegaron a estas terras atraídos por ouro. Estamos nun dos afluentes, nun dos espacios no río Sil, un río aurífero, a maior mina do Imperio Romano, as médulas. Temos cantidad de vestixos desta cultura e os romanos, como ben é sabido, a todos os sitios que iban, poñían cepas, poñían olivos e sementaban cereal, que eran os tres alimentos principales da dieta naqueles tempos. Terra sagrada. Escoito unha cantiga por riba de toda a música. Esta é a nosa terra. Natureza e gloria! E logo vou falar un poquinho dos romanos, que aquí viñeron a Quiroga os romanos. Pois os romanos viñeron a Quiroga simplemente pola extracción do ouro. E para poder conseguir a extracción de ouro, que fixeron? Pois o emperador Trajano mandou construir un túnel, que é o túnel que estamos na actualidade, que é unha obra de enxeñería a nivel da Península Ibérica, das máis importantes que fixeron. Entón, ao facer o túnel, pois, o meandro do río, que está unha aproximación de 2 km, pois quedou seco e dei mediante a extracción de cribado da area, a través de iso pois, conseguían un ouro, e era unha parte moi importante para a economía do Imperio Romano. Despois, neste territorio, sufriu outra vez un gran desenrolo na época medieval, cas diferentes órdenes monásticas, así estamos na maior concentración de románico rural de Europa, na maior concentración de mosteiros, precisamente por a riqueza destes territorios e por estes produtos que salían na terra, volveron a dimensionar outra vez o sector do viño nesta época medieval. E despois, na época moderna, pois alá por a década dos 80, despois das grandes emigracións que sufriu esta terra no 50, no 60, na posguerra, volveuse a intentar revivir aquelas viñedos que se foron abandonando, montando feiras do viño, as primeiras Amandi, Quiroga e Chantada, e despois de 10 anos, pois, plantexouse dar un salto máis adiante, que era conquerir unha denominación de orixe, traballar nesa meta. Xuntouse a xentes de diferentes lugares deste territorio que dun xeito ou doutro se traballaba cunha sensibilidade por recuperar estes traballos ancestrais do territorio. Empezouse, como digo, a traballar nesta idea de conquirir unha denominación de orixe. No ano 91 foi coincidido o viño da terra. No ano 93 aprobouse un regulamento sobre este funcionamento deste territorio e no ano 96 pasamos a ser denominación de orixe. Empezamos pois con unhas pequenas bodegas, con 400.000 kilos controlados, no último ano estamos en 7 millóns de kilos, 1.200 hectáreas, 2.500 viticultores, e sobre todo estamos na recuperación dun espacio único, dun espacio que é un verdadeiro parque natural, que aspira a ser patrimonio da humanidade, que é unha paisaxe idílica, que é un monumento á paz, que é un espacio de calma, un espacio de tranquilidade, que desenrolou esa outra gran economía que é o turismo e que o gran logro precisamente do viño foi precisamente ese, é dicir, lograr que outros sistemas de economía, outra forma de vida, outras maneiras de vivir neste territorio se podan facer dignamente do traballo. Estar na Ribeira Sacra significa o poder enseñar a nosa terra e o sentirnos cada día máis orgullosos da Ribeira Sacra da nosa terra. A ver, ofrecervos viaxes en barco e tours por a Ribeira Sacra, quizás dos máis emblemáticos, das zonas máis emblemáticas da Ribeira Sacra. Desde aquí non vendemos nada, simplemente queremos mostrar a nosa terra, mostrar os nosos valores e mostrar os nosos recursos.
un cando chega a esta terra chea de historias, de lendas de romanos, de fadas, estas historias te enamoran, porque estamos nunha terra única no mundo, as súas xentes que te enamoran co seu cariño, co seu corazón, que transmiten a esencia desta viticultura heroica, desta terra de color, porque a Ribeira Sacra é color, a Ribeira Sacra é un sentimento. Sempre trato de reivindicar o potencial da nosa terra e considero que temos todos os ingredientes necesarios para facer dela un marco incomparable. E considero que é preciso a unión de todas e de todos, de moitísimo sentido común e, sobre todo, de facer as cousas ben. Para min, a Ribeira Sacra é o interior máis bonito que unha terra pode ter. E como galega, para min, é un orgullo. E bueno, apostamos pola Ribeira Sacra porque para nós, ademais de ser a nosa terra, levamos a nosa sangre. Consideramos que é unha zona con un potencial a nivel de Europa dos mellores viños que se pode facer no futuro. Este clima, esta zona, al final é un descubrimento. Creo que a xente, cando probe os viños e cando veña a zoa, daremos conta de todo o potencial que temos. Nos o que queremos é que a xente conoza esa zona, porque al final a Ribeira Sacra é especial, o Camiño de Inverno une unha zona que queremos que a xente veña a vernos, e invitamos a que todo o mundo poda acercarse, facer o Camiño de Inverno, conocer o futuro patrimonio da humanidade, e a Ribeira Sacra al final é un tesouro que todos queremos que veñan a conocer. Hai un entorno e unha excelencia a nivel mundial, que se quixéramos buscar unha zona como esta, pois seríanos imposible, non? Entón, toda a xente que pasa por aquí encanta esta zona, quixera comprar unha ribeira ou unha adega, é prácticamente imposible, porque, bueno, podense comprar adegas ou bodegas ou ribeiras que se venden, porque aquela xente que se casou delas ou que sexa, non? Sí, bueno, eu animo todo o mundo a que veña aquí, sobre todo porque temos unhos viños que falan de onde veñen, que falan do lugar, que falan do esforzo, do traballo, dunha cultura, bueno, pola paisaxe que temos, que é espectacular, pola biodiversidade, pola mestura entre as viñas e as diferentes ambientes que hai. E, bueno, sobre todo por eso, porque en cada adega que vayas vas a encontrar unha paisaxe totalmente distinta, pola tranquilidade, pola felicidade que aporta a súa esencia. Da Ribeira Sacra destacaría, a parte dos seus paisaxes, dos seus cañós, dos seus monumentos, é a sensibilidade e a unión que temos entre os concellos da Ribeira Sacra. Eso é a unión dos 21 concellos, que escutamos hoxe 25 que están para declarar patrimonio, pero esa unión que temos, sobre todo a parte tanto da xente como a parte política que nos corresponde, é que non temos color, temos un color que se chama Ribeira Sacra. Cando vos atopedes aquí, ides a disfrutar da monumentalidade, así como vivir a historia en cada unha das pedras, das estreitas rúas que vos van a levar ao castelo, coroadas por casas blasonadas. Pero, ademais, aquí ides a disfrutar da nosa gastronomía, como non a carne de vacún, os seus embutidos, a súa bica manteigada, o viño da Ribeira Sacra e o queixo de cabra.
pero ademais ides a disfrutar da natureza, rutas de senderismo que vos van a levar a miradores espectaculares, como as penas de Matacás ou Fervenzas. A Ribeira Sacra, si chegas a ela, sempre repites, sempre volves, porque a Ribeira Sacra formará parte da historia do mundo, formará parte da historia de Europa, formará parte da historia de España. A Ribeira Sacra, señoras e señores, é un sentimento, é algo que se eleva no corazón. Que viva a Ribeira Sacra. Ribeira Sacra é un territorio formado por 25 concellos do sur de Lugo e o norte de Ourense que teñen como referencia principal os ríos Sil e Miño e que teñen tamén como producto característico o viño con denominación de orixe en Ribeira Sacra. A maiores dese producto singular hai un importante número de elementos patrimoniales e naturales que fan que esta comarca estea agora mesmo en aras de ser declarada Patrimonio da Humanidade. Foi declarada BIC, Territorio BIC, Ben de Interese Cultural, o territorio BIC máis grande do Estado español, e ese territorio BIC é a candidatura oficial do Estado para Patrimonio da Humanidade no ano 2021. Estamos xa moi cerquiña dese proxecto. Sin dúda ninguna, a cantidad de mosteiros que temos nestes concellos xunto con outros elementos patrimoniales e xunto con esa riqueza gastronómica que ten o viño como referente, fan que Ribeira Sacra sexa un destino absolutamente fantástico. Entón, convidamos a todas as persoas que queiran conocer un territorio distinto que nos visiten. Temos abertas as portas os 365 días do ano. A Ribeira Sacra teño que vir para vivir este sentimento, esta cultura, este patrimonio, como son os esgrafiados, disfrutar de eles a lo largo do Camiño de Santiago. Porque, como lle digo aos meus amigos ribeiraos, vémonos na Ribeira Sacra. Estar na Ribeira Sacra significa un gran potencial, porque hoxe estamos no mundo global e non podemos ir solos, senón que temos que ir en conxunto. Pois, por suposto, temos tres ríos que regan, que son Miño, Sil e o Cabe, que sempre, nunca se fala do Cabe, pero en verdad é un dos ríos máis bonitos. A Ribeira do Cabe é a zona máis bonita para min da Ribeira Sacra, pero bueno, os ríos grandes son Miño e Sil, pero non hai que olvidarse tampouco da Ribeira do Cabe. Bueno, desde aquí pues invito a todos os visitantes que se acheguen a Ribeira Sacra, que bueno, pues é unha zona maravillosa, non solamente paisaxe, non solamente en montaña, sino que tamén pues é paixón e misterio que engloba, pues que esconde unha cantidade de segredos que bueno, pues que solamente hai que vir para poder descubrirlo. É unha terra de anacoretas, de lendas, natureza, terra de lobisome,
o noso Roma Santa. Temos tamén un camiño real rodeado de carballos, castiñeiros, en moitas zonas empedrado, moi visitado. O milagro de sacar das dificultades do terreno, pois eses viños tan espléndidos e tan, vamos, de categoría que se están codeando cos mellores de Galicia e de España. Eu diría que, como resumen, a Ribeira Sacra en sí é como un pequeno paraíso terrenal que está enclavado no corazón de Galicia. A Sacra nace ca ilusión de moita xente que a principio dos 80 intentou recuperar o cultivo de David neste territorio. Nace coas feiras do viño de Amandi Chantá de Quiroga, lá no principio dos 80. A final dos 80, un grupo de xente de diferentes lugares plantexamos a posibilidade de que isto fora unha denominación de orixe, de darlle un, digamos, unha forma administrativa. Aí nos xuntamos xente das diferentes ribeiras, pois neste caso pois, representadas por este xente que estamos aquí, e empezamos a traballar coa idea de que isto fora unha maneira de vida neste territorio. Pois eu recordo a primeira reunión que tivemos, convocados aí por Evaristo, no Hotel Castillo Monforte, éramos uns cuantos de Quiroga, de San Clodio. Tomáramos unha botella de Pazo Ribeiro. Que lembranzas máis bonitas. Sí. E a verdade é que, como dixen, é unha enorme satisfacción, que éramos unhos rapazolos con moita ilusión. Agora, algúns, xa, ou todos nós, peinamos canas, pero fomos quen de poñer en valor un territorio. E hoxe podemos sentirnos moi orgullosos de poder brindar e dicir que temos un dos mellores viños do mundo. O que supuxo a Ribeira Sacra foi pasar dun modelo puramente individual a un modelo puramente colectivo e a creación dun ente xeográfico a partir dunha denominación de orixe. Para mi foi unha grande satisfacción poder traballar con este grupo que estaba xa en marcha, colaborar no que puiden e no que soupen, e axudar a escribir o gran lamento, que eu creo que Evaristo lle damos ben voltas ali naquela casa do café Reinado de Sobar, cago na porta. Eu creo que foi unha época na que puxamos moita ilusión, que se fixo un moi bon traballo, e bueno, foi un traballo, creo que dá satisfacción personal por a ilusión que se puxo nin. Hasta ahora que, cando nos xuntamos, este sete tolos, como lle chamaron por aí, pois empecemos a andar algo que eu tiña moi claro, que a zona era, bueno, inmellorable para producir un grande vinho. Saúde, Alú. O futuro deste territorio, sin duda ninguna, é prometedor. Temos que ser capaces de seguir mantendo a rentabilidade na viticultura. Esa é a única maneira de manter a paisaxe. Temos que ser capaces de convencer a outras administracións de que hai que manter este espacio vitícola e o espacio dos nosos territorios dos montes e ter un espacio cuidado. Se somos capaces de eso, o futuro, sin duda ninguna, é un futuro prometedor. Moitas gracias. Todo ben? Cortamos. Ven, cortamos. Vale.
esperanza y con orgullo que no hay tierra tan unida, tan leal como esta tierra de Ribeira Sacra, donde ríos, Sile y Miño nos unen en cuerpo y alma. A Ribeira Sacra. Ribeira Sacra, patrimonio da humanidade.